Ribadavia volverá a ser un ano máis o grande epicentro do teatro galego estatal e internacional, coa celebración da Mostra Internacional de Teatro. A Vila do Ribeiro acollerá durante 10 días unha intensa programación que combina propostas vanguardistas, espectáculos para todos os públicos, teatro físico, circo, danza e performance, con compañías e artistas procedentes de dentro e fora de Galicia. A expectación é máxima, xa se venderon máis de 2.500 entradas, un dato que evidencia o arraigamento e o prestixio da MIT, que cada verán transforma Ribadavia nun gran escenario escénico ao aire libre e que mantén viva a súa aposta pola calidade, a innovación e a diversidade. Hoxe a mostra comezaba oficialmente coa inauguración e entrega do Premio de Honra da MIT o seu exdirector Roberto Pascual e coa obra Grandísima Ilusione de Cris Blanco no Auditorio do Castelo. A venda de entradas continúa aberta tanto presencialmente na oficina da MIT como na billeteira do auditorio, así como en liña a través da plataforma taquilla.com. A venda diaria abrirá cada noite a partir das 9. O Concello de Ribadavia convida a veciñanza e visitantes a gozar dunha mostra única que leva máis de 40 anos celebrando a cultura, facendo de Ribadavia un lugar de encontro para as artes escénicas contemporáneas e para o público que busca emoción, pensamento e diversidade creativa.